Gracias ao señor alcalde, gracias ao Concello de Carballo. Para min é unha honra enorme estar aquí hoxe no barrio que me veo crecer. Todos vimos de pasar un momento duro cando sabemos o que foi o Covid. A min esta obra xa me pillou empezando e xa iba un pouco por ese camiño. A obra nace da idea de que somos un cancro nesta terra. Como mostra temos a furna que se colocou na calle Coruña a semana pasada, chea das mascarillas que nós mesmos tiramos, e que en principio nos salvan a vida por un lado, e sin embargo por outro tirámolas para contaminar. Chegado un momento, en eses meses tan duros que eu aproveitei para facer esta escultura, pois o cambio xa foi natural, eu xa trataba este tema. Toda esa xente que morría sola no hospital, sen haber imo dos seus seres queridos, íbanse, incinerábanos, queimábanos, devolvían unhas cinzas, non se podían velar, non podía... Daquela chegado ese momento decidí incorporar un elemento esencial nesta escultura para rendir homenaxe a toda esta xente. Non vou dicir moito máis, insisto en que estou profundamente honrado. Eu, cando era chaval, corría por aquí, e hoxe ter a honra de colocar aquí unha escultura é o máis. Moitas gracias. Muchísimas grazas por acompañar a este acto simbólico, ¿no? de descubrimento dunha nova peza artística no noso concello, acompañando a Fabián de veciños, compañeiros, amigos, familia, que é como hai que arroupar a xente, ¿no? El decía que se sentía tremendamente honrado de poder participar de este espacio, que sexa un espacio para todos, pois posiblemente en Carballo fora dos que máis transformacións este ámbito tivo nos últimos anos. Fabián xogaría polo antigo campo da feira, polos pabellóns, agora ten outra funcionalidade, non? E ademais é unha funcionalidade pensando no futuro, pensando en que toda a xente debe de ter algunha oportunidade para demostrar as súas capacidades. En Carballo sentímonos moi orgullosos do traballo de moita xente que se comprometeu ca cultura, que se comprometeu ca arte, que se compromete ca sociedade, e a eles tamén o recoñecemento. Cando o Concello de Carballo pensou en algo de recoñecemento polo do coronavirus, pois foi a idea de que Fabián participara neste proxecto. Ahora simplemente o que queda era descubrilo, que vos guste e disfrutar del no día a día, disfrutar da obra presente, disfrutar de todo o entorno e seguir disfrutando deste Carballo que entre todos temos que seguir facendo ese bo lugar para vivir, e en estes tempos de situacións complexas e delicadas, pois eu desde aquí apelar á responsabilidade, á solidaridade e a seguir defendendo os valores que nos teñen que facer sentir como persoas, non? A sanidade pública, o ensino público, os espacios públicos, que os espacios iban para que a xente os disfrute e que os utilice, como ben dicía Fabián tamén, responsablemente, non? Se temos a obriga de andar con máscara, pois utilicemos esa obriga con responsabilidade tamén, non para despois deixala en calquer lugar, porque esa imaxe a que el facía referencia é tremendamente ilustrativa de un exemplo que non se debe de perpetuar. Quedémonos cas imaxes boas, cas positivas, e esperemos que esta, que realmente forme parte despois xa de ese espacio urbano artístico que pon en valor moitas cuestións de Carballo. Se inda por riba é de un veciño deste ámbito, un veciño deste barrio da Milagrosa, pois xa facemos a cuadratura do círculo, millor que millor. Eso, que guste, gracias por estar aquí arroupando e acompañando, e a partir de ahora disfrutémoslo entre todos.